Ola, amigas e amigos. Na historia de hoxe, os bolechas van á tenda. Non é fácil ir á tenda e lembrar todas as cousas que hai que traer. Para ir á tenda hai que ter moita memoria, porque na tenda hai moitísimas cousas. Fariña, leite, aceite, tomates, cebolas, patacas, caramelos... Hola, Xela! Hola, Braulio! Benvido á miña tenda, que che poño? Ponme... Non me lembro o que viña buscar, Xela. Non te preocupes, vouche por 1 kilo de uvas pasas. Son boísimas para a memoria. Cómeas e xa verás como lembras todo. Hai un problema, Xela. Non me gustan as uvas pasas. Somos os bolechas, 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 6 irmáns máis un can. Os bolechas. A tenda. Loli, esa masa está moi espesa, así non nos vai quedar ben feita a torta. Está moi espesa, porque non teño ovos para botarlle. Vaite, Chispa! Fora de aquí, que esta torta non é para cans. Que vai a contratar por ovos a tenda. Ven aquí, Chispa. Ti tamén, tata. Ide a tenda e traede unha dúcia de ovos. Entendeste? Pili, eles non saben facer recados. Vanche traer caramelos en vez de ovos. Traede unha dúcia de ovos. Veña. Aí veñen 2 clientes. Que queren levar? Temos fariña, azucre, tomates, follas de bacallau... Tamén temos salchichas, repolo, feixóns, sardiñas en lata. Ei, as cousas non se tocan. Piden o que queiran, pero sen tocaren as cousas. Carlos, dalles un caramelo para que marchen. Son os pesados. Tomade! Ala, marchade para casa. Que clientes tan abusóns. Fíxenvos unha dúcia de ovos e traedes caramelo. Sodes uns toquetes. Non saben facer recados, Pili. Confunden os ovos cos caramelos. Pois sen ovos, a masa para a torta queda moi espesa. Braulio, vaite á tenda polos ovos. É porque teño que ir eu. Porque és máis pequeno que nós. E de paso trae tamén unha barra de pan, 1 kilo de laranxas e 2 tomates. 1 kilo de laranxas e 2 tomates? Pois trae tamén medio kilo de azúcar, un paquete de galletas, 1 kilo de peras e un cartón de leite. Ei, parade! Son moitas cousas. Pois aprendeas de memoria. Escoita, unha dúcia de ovos. Unha dúcia de ovos. Unha barra de pan. Unha barra de pan. 1 kilo de laranxas. 1 kilo de laranxas. 2 tomates. 2 tomates. Medio kilo de azúcar. Ai, medio kilo de azúcar. Un paquete de galletas. Un paquete de galletas. 1 kilo de peras. 1 kilo de peras. E un cartón de leite. Ai, un cartón de leite. Repite todo, Braulio, a ver se te lembras. Outra vez. Sí, outra vez, para que non te esquezas. Unha dúcia de ovos, unha barra de pan, 1 kilo de laranxas, un... 2 tomates. 2 tomates, medio kilo de azúcar, un paquete de galletas, 1 kilo de melóns... De peras. De melóns non, de peras. De peras! E un cartón de leite. Marcho á tenda antes de que os esqueza todo. Pois non tardes, porque preciso os ovos para facer a masa da torta. 2 tomates, 1 kilo de azúcar, 2 melóns, unha dúcia de ovos, unha barra de pan, un kilo de laranxas, 2 tomates, medio kilo de azúcar, un paquete de galletas. Bos días, señor. Hoxe temos moi boas un cartón de ofertas. leite. Escoite, Unha dúcia sodombo de de porco 2 unha euros, barra, peitugas de polo 1 un kilo de euro con laranxas, 50, 2 tomates, costeletas de torreira 4 euros. Rodaballo da ría 3 euros, pescada congelada 2 euros, luras rebozadas. Calade! Con tanta leria, estou esquecendo o que viña a buscar. Era unha dúcia de... De sardiñas? Non eran sardiñas. Era unha dúcia de... De repolos? Non, tampouco eran repolos. Deixademe pensar. Non lembro nada. Pois leve 1
kilo de lulas rebozadas están de oferta. Ou 1 kilo de solombo de porco tamén está de oferta. Unha dúcia de qué? De qué? Ai, ai. Canto tarda Braulio? Va, seguro que esqueceu o que tiña que traer. Ah, Chispa, fora! Que esta torta non é para cans. As cousas, Braulio, non traes nada. É que... Non trouxeches a dúcia de ovos, nin a barra de pan, nin o kilo de laranxas, nin os 2 tomates. Ah, sí, a dúcia de ovos, a barra... Nin o medio kilo de azúcar, nin o paquete de galletas, nin o kilo de peras, nin o cartón de leite. Ah! Quero unha dúcia de ovos, unha barra de pan, 1 kilo de laranxas, 2 tomates, medio kilo de azúcar, un paquete de galletas, 1 kilo de peras e un cartón de leite. Sentímolo, a tenda xa está pechada. Ai... Somos os bolechas, con vos queremos xogar. Escoita, amigos, témonos que presentar. Eu son Loli, eu son Pili, Sonia. Braulio! Carlos e tamén da